Ha sido unha noticia esperanzadora, por fin se dotaba dunha ferramenta legal para proteger a nosa fauna e flora, pois, bueno, ao final saberedes que a cousa non é tan bonita como a pinta. Entón, bueno, Roy e Xavi pois van a explicar o que será, vou fazer unha pequena introducción, Roy vai se dedicar a parte da flora e Xavi a parte da fauna. Entón, bueno, pois máis por logo vamos a ver aquí unhas notiñas que fixen sobre o propio catálogo. Bueno, non sería oficial, sería el Catálogo Galego de Especies Ameazadas. A fonte sería esta Lei 9/2001 de Conservación da Natureza, por acá no artigo 48 xa se crea a figura do catálogo, pero bueno, había que dotarla de contido. E hai un borrador que se unouse, bueno, está colado en internet, no seu momento a mí me chegar, é de xuño de 2004, que había, bueno, aí había especies que se meteron, que despois se sacaron, bueno, foi así unha cousiña un poquinho, penso que para salir un poquinho do paso, porque había moitos menos taxóns, e ao final creuse o que sería o borrador definitivo, que é o que se aprobou un día como hoxe hai 10 anos, que foi o 19 de abril, e se publicou no DOGA do día 5 de maio. Entón, bueno, pois, podes descargalo pois, na página da Consellería, e, bueno, de máis páxinas está aí colgado, ainda que me apuntaba que parece que falta unha páxina, unha cosa rara, porque a fascinación está mal, pero parece que faltan unhas especies de susceptibles de aproveitamento especial. Pero bueno, o que a chicha, o digamos, importante, que serían as especies que están ameazadas, os vulnerables ou de extinción, están aí controladas. Bueno, non é a única lei que rixe a conservación da natureza en Galicia, e todas estas, xa desde o ano 79, desde a aplicación da lei de Cigales, ata o catálogo, hai unha serie de documentos que bueno, ben estipulaban unhas figuras de protección legal, ou por menos se suxerían, como pode ser o caso do libro vermello das aves de España. E despois do catálogo galego de especies ameazadas, que é do 2007, publicouse o catálogo despois, o catálogo español de especies ameazadas. Ben, fixamos o que decía este catálogo: a conservación da variedade da vida, nas súas formas xenéticas de especies e comunidades, debe ser un dos objetivos prioritarios da política vixente. E se debe prestar unha atención preferente á conservación daquelas formas de vida e os seus hábitats que na actualidade corren un maior risco de desaparecer. Bueno, isto no catálogo, que sobre todos os estamos aquí o firmaríamos ahora mismo sen olvidalo. E xa rascando un poquinho no ese momento do catálogo, o seu artigo 15º, referindo aos seus plans, e unha catalogación dunha especie implicaría a elaboración de un dos siguientes plans. 1. Plans de recuperación para as especies en peligro de extinción. E 2. Plans de conservación para as especies vulnerables. Vale? Esos dos tipos de plans. E despois, a intención, a proposta de aprobación dos plans de extinción das especies catalogadas corresponde á Consellería. O sea, que é a Consellería responsable de que estes plans salgan para adiante. Vale, isto é importante decir. Ben, o catálogo galego de especies ameazadas aparecía en total 74 taxóns, dos cales 40 en período de 74 en período de extinción, dos cales 49 son de flora, incluindo algas, brións e plantas vasculares, e 25 de fauna. Vale? E despois, o maior número corresponde a especies vulnerables, que sería xusto o chanzo inferior ás especies en período de extinción, serían aquelas especies que se seguen os factores negativos que inciden sobre a situación desfavorable de conservación, pues acabarían sendo catalogadas como en período de extinción. Hai unha serie de matices. E son estas, 119, e aparte de todos os taxóns e poblacións catalogadas susceptibles de aproveitamento, sei que aparece a página está perdida. Entonces, bueno, pois, para unha especie en período de extinción como esa Antonina melidensis, que está composta, pois habría que establecer un plan de recuperación, e para este, por exemplo, por mayor listado, que é vulnerable, pois hai que facer un plan de conservación. Vale? Entonces, pois, 10 anos despois, entramos na página da Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio, que cambia de nome casi cada ano, e atopamos unha cantidad increíble que son dúas especies en período de extinción que xa teñen o plan de recuperación aprobado, o sea, o 2,7%. E unha revisión, así en plan, que está desde o año 92, así como en plan, a ver cuando lo aprobados. Os planes de recuperación, digamos que as premiadas son as escribes das Canaveiras e os apocóns. Especie en taxón vulnerable co plan de conservación aprobado que a Pilla das Dunas, que está aquí en terceiro lugar. E non hai nada máis, bueno, non hai nada máis. Hai un montón de plans feitos, moi ben elaboradiños, pero non que son. O sea, que é responsabilidade da Consellería que son non saíra para adiante. Isto 10 anos despois. O sea,
Algo que estaba aprobado cun desideratum aí moi ambicioso, pois ao final cristaliza nisto, o cal é alucinante. Bueno, vamos falar así polo miúdo da parte de flora. Roi Carballal, que decide a bioloxía e que está vinculado pois, con a investigación de biodiversidade e conservación de plantas vasculares, que ten proxectos de conservación e estudo taxonómico e bioxeográfico en Galicia, norte de Portugal. Despois vai a debullar un puño máis polo miúdo, poñendo un exemplo de un grupo que sei que é o favorito de Xavi, bueno, a Tartaraña en concreto, pois, falando sobre fauna, pois é o Mariño, que establecía un movimento ecologista dos anos 80, que tamén é biólogo, e que, bueno, ten así uns campos de interese, pois, do máis Mario Quinto, pero sobre todo centrado nas aves. E máis nada, entón cedo ya que para bueno, antes de nada agradecer o convite a Alta para presentar esta charla. E así un pouco, bueno, o que presentou Damián, a crónica dun incumprimento, non? 10 anos. Eu traballei en varios planos destes que están nos caixóns da Consellería, do Departamento de Botánica da Universidade de Santiago. E a verdade é que é triste, non? Un traballo que se fixo no 2009, por exemplo, pois velo aí estancado e que podía se queira aplicar, se chega un momento que queira aplicar algo, haberá que refacelo, non? Son dos poucos recursos que se dedican á conservación que acaben así, sempre doe. Sobre a presentación, bueno, un pouco que comentaba Damián, como se catalogan estas especies, ¿no? Como se elabora este catálogo. Pois a primeira proposta é un borrador que se rula por aí, efectivamente, e que recibe críticas en distintos ambientes, ¿no? Desde a zoología e a botánica, se viron erros importantes. No ámbito da botánica, contábamos para a flora vascular, contábamos con un documento importante que era a lista da flora vascular ameazada de España, realizada no ano 2000 por equipos de todas as universidades, bueno, de un gran número de universidades españolas. Este traballo se traduciu 4 anos máis tarde nun libro, nun atlas, el libro vermello de flora vascular ameazada, no 2004, e se trataba os taxóns máis en profundidade, algo un estudo sobre a súa distribución, non sei se o coñecedes, pero aí podes atopar moitas especies galegas, algo unha ficha ben elaborada sobre as súas ameazas e sobre a situación real. Entón, tendo estes documentos de partida, sabíamos bastante ben cal era a flora ameazada na Galiza. A maiores, na consideración, a hora de elaborar o catálogo, se incluíron moitas das especies que están na Directiva Hábitats, nos distintos anexos. E, bueno, foi a consulta do Departamento de Botánica da Universidade a que permitiu correxir unha lista que carecía de moitos dos taxóns máis importantes e convertila nunha lista bastante, para a flora, bastante asentada. No ano 2007, precisamente, unha das persoas que colaborou, que foi Marilín Romero Buján, tamén do Departamento de Botánica de Santiago, realizou un traballo que está publicado en Naturalia Cantástica, que é a flora vascular amenazada de Galicia. En ese compara o estatus das especies que son na lista vermella e no atlas de flora ameazada, o estatus no catálogo galego, non? Podemos ver, bueno, todas as especies críticas en perigo foron catalogadas no catálogo galego como en perigo. As especies vulnerables foron algunha que foi considerada para Galicia como en perigo, non? Pois polo número de poboacións, para Galicia tiña máis importancia, bueno, e se fixo unha traslocación a unha categoría superior, non? Hai algún caso, como o Guardia Radicans, que non estando no listado vermello estatal, se considerou no catálogo galego. Isto probablemente foi porque está na Directiva Hábitats e as comunidades e o Estado teñen unha obriga de facer un seguimento destas especies e un pouco arrastramos esta lista en ocasións para telas en consideración a hora de conservación. Por exemplo, o Guardia Radicans xa tería quitado o catálogo, probablemente no seu momento propusemos quitala e se mantivo, non? Aquí hai, bueno, máis especies da lista e, de novo, comprobamos como as que estaban no libro vermello con categoría
categorías en perigo crítico e en perigo pasan a estar todas como en perigo, non? No catálogo, espera, no atlas de flora ameazada, e no catálogo galego están todas como en perigo. Que pasa? Bueno, comentaba que a directiva hábitats, pois se colan especies, narcisos diablos, este un erro, non está no catálogo galego, está corregido, está na directiva hábitats, pero narcisos pseudonarcisos ou especinóbiles é unha especie que está no catálogo galego de especies ameazadas que non consideramos, que quizáis non deba estar. Narcisos asturiensis tamén é unha especie bastante abundante que non debería estar e que é unha herdanza da directiva hábitats. Que pasa con estas herdanzas? Bueno, que ao mellor estamos dedicando recursos a unhas especies, a facer un seguimento a unhas especies ou a traballar con unhas especies que non merecen ese esforzo, non? E máis tendo en conta os poucos recursos os que contamos. Xa vos presentaba un pouco un resumo do que hai no catálogo. Eu me refiro, en canto a flora, me refiro solo non incluín algas e briófitos. O número de centros en perigo incluídos son 5, en plantas superiores temos 35, vulnerables outros 5 e plantas superiores 30. Desde 2007 se fixo unha adición que foi o Quercus lusitanica, a poboación do Monte Pindo, o Carvalho Nano, que se engadiu, penso que foi no 2010, non? Bueno, en total, que teñamos así, as que traballemos nos, son 75 especies, e para estas, bueno, como xa comentaba Cosme, para tanto el perigo hai que facer un plano de recuperación e para os vulnerables hai que facer un plano de conservación que inclui o catálogo galego. Nun dos apartados di que se pode facer un plano integral. Un plano integral é para un plano integral de recuperación e conservación sería trataríase de agrupar especies que tivesen características comuns, teño por aquí, non me diapositiva, especies que teñen características comuns ou comparten un determinado hábitat ou comparten un determinado espacio, entón intentar facer un plano conxunto para ese grupo de especies. Bueno, é un pouco problemático porque eso das características comuns é relativo, non? Todas teñen as súas especificidades, entón eu penso que habría que tratalas individualmente. Sin embargo, como veremos, en Flora optaron por sacar a concurso e traballar con planos integrais. Despois explicarei un pouco o sentido que ten isto. Bueno, como serían estes planos de recuperación e de conservación? Se estructuran en... Sí, hombre. Non fastidies. Unha pregunta, cantos planos de recuperación e conservación están en... Está posto. Está posto? Sí, creo que son 6 planos integrais e son para 29 especies. Bueno, isto que me dice, profesor objetivo non permite que lo anotar. Ahora inicio. Vamos ás 5 da madrugada. Bueno, será que estemos aquí esas 5, non? Espero que non. Tedes presa? E que podemos despois enlazar con outros temas tamén interesantísimos, como a produción de cormorán muñido, por exemplo. Bueno, espero que non se inicie. Bueno, pero da destea, das cañas... Claro, de café. De copas. Sí, del bueno, de Rivadavia. Vale. Bueno, avanzamos, pois sí, creo que se sacaron 6 lotes e para un total de 29 especies. Vou a falar de 3 ou 4, así un pouco, e despois de un par deles, con un par de comentarios, e dous anos nos comentan. Bueno, un pouco como estruturamos os nosos planos as memorias técnicas, ¿no? Porque nos facemos un plano, realmente nos traballamos en 4 directamente, deses 6. E bueno, realmente nos facemos
chama asistencia técnica, memoria técnica, pero realmente é o plano en sí. Despois hai que trasladalo ao DOGA e convertirlo nun documento legal, e nese traslado poden suceder cousas como que se cambian as áreas de protección que lle delimita ou de que xa non somos responsables, non? Pero bueno, realmente este sería o documento do plano, sería o DOGA, un documento, unha introducción, e logo diría esta memoria técnica e un plano de actuación por especie, non? Na memoria técnica explicamos un pouco os antecedentes de cada unha das especies, do grupo de especies, porque, como decía, son planos integrais, son de varias especies, a nomenclatura, se describen as especies, como se relacionan cas especies próximas do mesmo xénero, como se distinguen, se realiza un censo, unha cartografía detallada, non todos os planos que se fixeron teñen esa cartografía tan detallada, nos que fixemos nós sí que do que se coñecía está detallada, obviamente foron surdindo máis cousas desde o 2009, e, bueno, despois hai un apartado amplio de bioloxía da especie, na que se fala da distribución xeral, se caracteriza o hábitat, se fala da súa variabilidade genética ou morfolóxica, da estrutura de tamaños na poboación, se a poboación é moi dinámica ou é moi estable, todos os individuos son adultos ou vellos, ou se hai reclutamento de juvenis, bueno, as épocas de floración, fructificación e a velocidade de reproducción. Se establece un marco legal a planificación territorial, que basicamente é dicir a que lugares afecta e cales son as leis que se deben aplicar. Se definen as ameazas para cada unha das especies e se fai un diagnóstico xeral do estado da poboación. O plano de actuación é o máis interesante, non? E aquí é onde está a parte do incumprimento. A finalidade dun plano. A finalidade dun plano, nos sempre pusemos a mesma. A finalidade dun plano é que descatalogar a especie. O sea, a finalidade dun plano é conseguir que a especie sexa viable e entón non teña necesidade de ser considerada en perigo, non? Pois isto se consigue das actuacións que proponemos. No ámbito do plano de actuación, se define o ámbito de aplicación, que ten unhas determinadas zonas que ven definidas no propio catálogo, pero menos despois, que son área prioritaria, área potencial, área crítica, área potencial e non sei se área de presencia tamén. Entón, bueno, esa é a zonificación, a vixencia é o número de anos que consideramos que este plano vai estar vixente, co calendario de actuacións que deberíamos. Obviamente, todas as vixencias que presentamos están caducadas, seguramente. Entón, bueno, os objetivos de actividades do plano, que se definen actividades de protección e conservación específicas para as especies, actividades de seguimento e control, actividades de investigación a desenvolver necesarias, actividades de educación e divulgación. Todo isto levaba un programa, un calendario, con un plan plurianual de actuacións, que se entregaba no 2009-2010, empezaba inmediatamente no 2011, non? Pensando que era unha cuestión que se aprobaría. E máis, insistiron moito no seu día en que o plan de actuacións tiña que ser máis detallado, mentras que non estaba deixando aberto hasta o momento no que se aprobara o DOGA. De feito, se dixo, non? Na Consellería, bueno, cando aprobemos o DOGA, facemos o plan, nos comprometemos a facer o plan plurianual, non tiña sentido facelo e, efectivamente, se comprobou que non tiña moito sentido. E, bueno, despois o punto 7 é un sistema de avaliación do propio plano, de como se está executando. Obviamente, cero, non? Bueno, só comentaba, non? Para o desenvolvemento dos planos se contrataron 6 asistencias técnicas con un grupo para grupos de especies con características comuns, un só plano para cada unha das especies. Están cheo de salvedades, as memorias técnicas que entregamos nós, pois eran para 3 especies, para cada, isto para esta especie, isto para esta. Ao final estamos facendo un plano, e estamos un plano por especie, pero estamos juntando todo un pouco un batiburrillo sen sentido, non? Bueno, a maioría das especies para as que se elaborou o plano son planos de recuperación, son para especies en perigo, bueno, para as que se elaborou a memoria técnica, son especies en perigo, entón estamos falando de que se elaborou para o 38%, casi 39% das especies de plantas vasculares,
E, claro, obviamente, están pendentes de publicación no Doga. Claro, eu cheguei a ver un borrador, un borrador dun Doga, non? De algunhas asistencias técnicas. De feito, se xuntaban dúas asistencias técnicas, se unha era de 9 especies e outra era de 3, se xuntaban para sacar un solo documento, non? Con 12 especies. Bueno, o número de planos aprobados a día de hoxe é 0, entón temos un catálogo que é unha lista moi bonita, que podía estar colgada en unha parede, que ten prácticamente a mesma funcionalidade. É certo que o propio catálogo lle dá as dotas especies dunha protección legal desde o momento que están nese catálogo, pero a realidade é que, bueno, podes denunciar algo que está facendo onde hai unha destas especies e a efectividade suele ser reducida. Hai casos, pero con flora non sabemos ter moito éxito. Bueno, así, para presentar un pouco así máis en detalle o que é un modelo da memoria técnica que fixemos nós, escollín o realizado para as especies de serpentinas endémicas de serpentinas de Melide. Son especies exclusivas da área serpentínica de Melide. É un lugar que en riqueza florística dos principais da península ibérica, non? Digamos. As serpentinas, polas súas características, son solos de metais pesados, entón son como un laboratorio evolutivo. As plantas están sometidas a unha presión, a uns estrés hídricos, a unha presión pola contaminación dos metais que fai que adquiran caracteres diferenciados. Están como illados, realmente son illas, non? Illas edáficas, e entón eso conleva que aparezcan especies singulares, non? Neste caso, no catálogo hai algunha outra especie vulnerable que non foi incluída neste lote. Se fixo para 3 especies que están catalogadas en perigo. A primeira, a Armeria melinoi, que é unha especie en perigo crítico según as categorías do ICN, é unha herbácea e medra en solos con certa unidade, con seca estival, non? A distribución a distribución vai, estas especies o afloramento serpentínico engloba toda a Serra do Careón. Despois teño un mapa por aquí, o vemos. Estas 3 especies se distribúen principalmente na parte sur, que é a zona termófila do Val do Ulla, e na parte norte, nos altos do Careón, non? Teñen como 2 núcleos diferenciados. Neste caso, a Armeria está nas 2 partes, na parte alta da serra e na parte máis termófila. Santorina melidensis tamén é outra especie de perigo crítico, medra nos solos serpentínicos esqueléticos e este é exclusiva da zona máis termófila do Val de Ulla. Non comparten en unha ocasión o hábitat con Armeria melinoi, pero teñen requerimentos algo diferentes, non? Esta é unha especie de matogueira, outra medra en zonas máis despesadas. Esta é as zonas máis expostas ao sol, entón, sí, coinciden no espacio, pero a bioloxía e as afeccións poden estar no mesmo plano, pero son diferentes, non? E, Leucanthemum galecicum é unha especie en perigo crítico, é outra especie en perigo crítico, e tamén é como no caso da Armeria, está na zona sur da Serra do Careón, na zona termófila, e tamén un núcleo, que tamén, por certo, é moi peculiar morfolóxicamente, está no extremo norte, non? Esta é un pouco a distribución. Vemos que se solapan as distribucións en alguna zona. A morada sería Armeria melinoi, a laranxa que queda por debaixo en moitos puntos Santorina melidensis, e a vermella rosa sería Leucanthemum galecicum, non? Temos Leucanthemum galecicum nesta zona principalmente, un núcleo no norte,
e Armería Merino con varios núcleos dispersos na zona, e mentres que Santoña Merinense está concentrada neste extremo sur. Que implica isto? Bueno, as ameazas son diferentes. As ameazas son diferentes dentro dunha mesma especie, non? Ora vos comentarei un pouco o que son as ameazas de cada unha, pero, por exemplo, esta zona está no límite provincial entre Lugo, A Coruña e Pontevedra. Pois, bueno, na parte da Coruña hai concentración parcelaria, na parte de Lugo non, pois supón un cambio moi importante para o estado das poboacións a cada lado do río Seco, non? Que é o límite provincial. Bueno, o tipo de estudio é diferente para cada especie. Unha pregunta, nada máis, sobre referente a eso. Estes datos son do ano 2009, non? Bueno, este mapa é actualizado. Este mapa é actualizado, está en biodiversidade.eu, podes consultar as distribucións destas especies, e este mapa pode ter algunha poboación, sobre todo a Armeria nova, que non estaba no 2009. Pero o resto dos datos, si, non poño datos de individuos tampouco, pero non datos de individuos, que non viña ao caso, se perseguían de 2009. Bueno, a metodoloxía para traballar as especies, non? Pois Armeria Merino e Levantemo Galecicum son especies con unha distribución puntual en pequenos grupos, entón se fai un censo directo, mentre que para Santoña Meridensis se fai unha... Mentre que para Santoña Meridensis se fai unha especie que aparece na zona onde está bastante dispersa, entón se fai unha estima, non? Ao mellor Santoña Meridensis, se contaron, falábamos de datos, 170.000 exemplares, mentre que a Armeria Merino 5.000 e de Levantemo Galecicum 7.000. Que pasa cos 170.000 exemplares? Pois que ao mellor fai 15 anos, ou 15 anos, máis ben 15 anos antes do 2009, eran 500.000, porque a zona foi terriblemente masacrada, non? Neste período. Que implica as diferencias de como se distribuen as especies? Bueno, pois que cando se plantea o plano de recuperación temos que plantear unha zonificación para as especies. E que pasa ca flora? Bueno, a flora está ali quieta, non é como a fauna. Entón, cando falas de área potencial, área de ocupación e área crítica, pois son cousas que quizáis tes que valorar de maneira distinta a cando traballas con fauna. A área crítica para a fauna, que me corrixirá Xavier, pode ser os sitios de alimentación, os sitios onde teñen os niños, os sitios de reproducción. A área potencial pode ser toda unha área de campeo grande, bueno, a área de presencia tamén pode ser unha área grande. En flora, a área de presencia e os puntos onde a detectamos nese momento. A área potencial é toda aquela onde hai hábitat. E a área crítica ten que ser maior que a área de presencia. Bueno, aquí neste caso nos encontramos que a Consellería entregamos un área de ocupación das especies e unha área crítica para proteger, que sería a máxima protección dentro de cada especie, e que nos din que a área crítica non pode ser nunca maior que a área de presencia. Entonces se nos descolocan un pouco e bueno, ao final nos deixamos así. Por eso decía antes que cando se traslada un NOGA non sei que vai pasar, pero realmente nos consideramos que a área crítica para a especie é onde está ahora mismo presente como todo hábitat potencial que ten para medrar, senón non temos ninguna posibilidade de que a especie vai a mellor. Entón, bueno, neste caso Armeria, desde o tamaño dunha nave do polígono de Melide, pois os núcleos son dese tamaño, uns cuantos metros cuadrados, 200, 300, donde se concentran os exemplares, non? Esta poboación tiña 1.000 individuos e a área de ocupación, que sería, bueno, presencia, de 4 hectáreas. Que pasa con Santoña? Bueno, pois que ten unha, como decía, ten unha tipoloxía diferente. Pois toda esta área, que son centos de hectáreas, é área de presencia. Definir exactamente onde hai un individuo en toda esta área
pois descartar que un punto non hai, pois é complexo, non? Aparece no medio de matogueira máis desenvolvida, como en solos apenas con un pouco de terra ou en zonas fisurícolas, non? Entón, bueno, o que definimos neste caso foi áreas con alta densidade. Despois do momento, nos inicialmente mandamos toda esta área como área crítica. O sea, si co caso que víamos antes de Armeria, a área crítica para a consellería era elevadísima, neste caso é un disparate de toda unha vacía dun río por los dous lados. Entón, bueno, plantear medidas de protección total, un sitio no que crecen plantas exclusivas no mundo, que ocupa 1%, o tipo de sustrato ocupa 1% da superficie terrestre só, e que en Galicia temos 3 zonas, bueno, pois era demasiado, non? Entón, bueno, o que definimos foi zonas de alta densidade da especie, onde están os millores solos, e onde se concentran as poboacións, pero en calquera das zonas pode aparecer un individuo isolado. E aquí vemos un pouco o que nos comentaba da diferencia entre a provincia de Coruña. Por aquí vai o río Seco, este río por aquí, e aquí temos a concentración parcelaria de grandes parcelas, e aquí temos a zona de Lugo. Na zona de Lugo vemos plantacións forestais nunha faixa que tampouco é serpentínica, e unha transformación dun gran prado, dunha explotación gandeira, mentras que, pero bueno, esta xa leva moitos anos aí, dos anos 80, 70, finais dos 70, mentras que vemos que a concentración parcelaria do 2000 que foi fomentando que estas parcelas se fosen transformando ben en prados ou en eucaliptais, paulatinamente. Moitas destas zonas serían zonas de alta densidade da especie. Que pasou nestes últimos anos, desde que está entregada esta memoria técnica? Pois que toda esta zona seguiron aumentando as plantacións de eucalipto, por aquí algún prado máis, aquí se construiu unha granxa directamente, en Aire, todo isto, con denuncias da Gardería Ambiental que non chegaron a ningún sitio. E, bueno, esa era un pouco a situación, non, desta zona, e cousas peores. Bueno, eu un pouco Leucantemo ten un pouco unha situación similar, non? Pois, ainda que neste caso se fixo o censo de exemplares, non? Entonces, aquí se definen varias poboacións que son o número, as cores que están máis no interior, o rosa, o amarelo, e o outro non o vexo desde aquí. Despois se define unha área potencial, e a área crítica se define tamén a área total. Bueno, non creo que isto se publique, se algún día se publica, non creo que se publique con área crítica total, en todo caso deixarán a potencial ou o tamaño das poboacións, non? Bueno, as ameazas un pouco a principal é iso, non? É unha área que está sufrindo unhas transformacións forestais e agrogandeiras terribles. Os incendios forestais poden afectar se son moi recurrentes, son especies que son pioneiras, entón, bueno, isto nos dá moitas veces no caso da flora, non lles vai excesivamente mal cando hai un incendio, de feito colonizan rapidamente o espacio e poden incluso dispersarse e chegar a novas zonas de hábitat potencial. Que pasa? Que os incendios, neste caso, o problema recurrente é a erosión, non? Cando se están dando continuamente e hai unha perda xa de solo, é terrible, pero bueno, comparado cas palas que convirten unha zona pedregosa en un prado, non é unha ameaza a ter en conta. A mellora de infraestructuras, bueno, hai na zona, sobre todo na zona de Lugo, se intentou neste período, xa unha vez entregadas a memoria, se fixo esa zona de Lugo, que digamos está ben conservada, se fixo neste período un intento de facer unha pista forestal para mellorar o acceso, o cal transformaría, en canto abres esa pista forestal, transformaría inmediatamente todas as fincas do entorno, que está deseando o propietario de algún piñeiral que hai por ali moribundo, e que lle abra unha pista forestal para poder meter unha máquina grande e facer unha plantación de eucaliptos.
Entón, bueno, esa mellora de infraestructuras agrarias, neste caso, é unha ameaza importante, non? E, bueno, despois... E despois, bueno, ameazas de orixe biótico, son especies que teñen un reducido tamaño poblacional, entón, bueno, poden chegar a ter problemas por endogamia, a competencia da vegetación pode ser un problema tamén para as outras especies, non? E despois, no caso da armeria e de Eucantemo, hai problemas con hibridación con especies próximas que poden facer que se perda as súas singularidades. Bueno, a ver se rapidamente vos comento así o que serían os obxectivos do plano, non? Que definimos nós neste plano. O primeiro punto era actividades de protección e conservación, o obxectivo, garantir a protección e conservación das poboacións existentes e minimizar os factores de ameaza. Bueno, neste caso, o que propoñíamos basicamente era chegar a acordos cos propietarios, que é unha superficie pequena, se comparamos co mundo, non sei, que é unha superficie que non tiña unha actividade, un gran aproveitamento agrogandeiro tampouco, porque son solos que polas súas características tampouco teñen unha gran productividade. Entón, a idea era chegar a acordos cos propietarios e facer acordos de custodia, non? Favorecer a expansión da especie sempre, establecer novas poboacións en caso de considerar necesario que as poboacións non vísemos que van a menos, porque tamén hai un claro seguimento, pois establecer novos núcleos, conservación da especie ex situ, isto recoller froitos un básico na flora, recoller sementes para poder afrontar recuperacións ou traballos no futuro e incluílas en un banco de xermoplasma dos básicos cando traballamos en conservación de flora, e establecer coleccións vivas tamén para acometer rapidamente recuperacións deste tipo tamén é unha cuestión necesaria, non? Bueno, aquí incluíamos a propagación in vitro, o cortei e peguei, non me fixei, a verdade é que agora está abandonada, isto foi unha tendencia quizáis de finais dos 90 e perdurou un pouco, pero realmente se está vendo que na propagación in vitro hai unhas para usar en temas de conservación non é o máis aceitado porque hai unhas transformacións xenéticas que poden ser considerables, non? Bueno, o segundo grupo de actividades sería un grupo de actividades de seguimento e control. Bueno, isto sería para desenvolver polos propios, podría ser desenvolvido polos propios persoal da Consellería, podría ser encargado a empresas alleas, pero hai que facer un seguimento de como están evoluindo estas poboacións, non? Logo está o punto 3, que sería desenvolver actividades de investigación, hai que profundizar en temas de singularidade xenética, por exemplo, destas poboacións. En Armeria hai ahora mesmo está Armeria Merinoi, ten algunhas poboacións que está considerada como Armeria Merinoi, hai que vela con calma, hai que plantear novos estudios porque, bueno, morfológicamente ten singularidade e podría ser unha especie distinta, non? Hai outra especie de Armeria na zona, bueno, xa non entraría no plan porque sería outra, que tamén non encaixa, estaba escrita como Armeria Langeis, ou especie de Abraham, e tampouco encaixa con esa especie, entón, bueno, temos outro endemismo probablemente exclusivo desa zona. E, bueno, tamén hai que coñecer outros factores como cuestións de como se reproduce a especie, se ten algún tipo de problemas, porque nunca se fixeron ningún estudio en profundidade de bioloxía reproductiva das mesmas, non? E, bueno, o último grupo de actividades son os que son os de educación e divulgación. A xente de Melide non valora o que ten ali, non? A xente de provincia da Coruña non valora o que ten ali. A xente de Galicia non coñece estas especies, é un tema que hai que traballar moito e valorar o
singularidade e bueno, agora que está de moda a valorización do patrimonio a través do turismo, en moitos casos, e demais, bueno, unha valorización dos recursos por sí, non? O sea, estas especies son importantes porque somos os responsables, a administración é responsable da súa conservación, non? Bueno, o que decía da finalidade do plano, xa comentara antes, a finalidade última é sempre descatalogar estas especies, que chegamos ao momento que bueno, xa non hai presión, xa non hai ameazas, esos 170.000 individuos antoniameridenses van seguir aí sin inmutarse, digamos, un incendio, se convertirán en 250.000, melhorará a vegetación, volverán a ser 170.000, pero non vai haber esta transformación brutal, sobre todo por temas agrícolas, que está acontecendo e que pode levar a prácticamente a desaparición do outro 50% da poboación en un par de anos, si non se lle pon freno. Bueno, isto é un pouco xa o que fun comentando mentras vos presentaba as especies. A realidade despois do plano é esta, non? Continúan transformándose as parcelas, continúa transformándose a área serpentínica, os desbroces, por exemplo, que se realizan por controis de lume, por mantemento de pistas forestais, que, por exemplo, para Santonina é un hábitat moi importante, as beiras ahora mismo as beiras das pistas da parcelaria actúan como corredor entre núcleos que quedan ben conservados, e estes desbroces non se realizan nas mellores épocas. Como comentaba, da apertura da pista na zona de conservada de Lugo, bueno, isto quizá é do millor que pasou no máis curioso que lle pasou a Estelí, que últimamente se aprobou o trazado da autovía Santiago-Lugo, o trazado que vai entre Palas de Reis e Arzúa, pasa por riba, polo medio do Lín, cando existía unha alternativa que deixaba fora. E bueno, por presións de Melide, que tiña que pasar a autovía a 2 km en vez de a 16, temos a autovía que vai atravesar o Lín, vai afectar algún número destas especies, sobre todo é unha vía de entrada, para mí o que me preocupa a nivel de flora, e como a vía de entrada de especies invasoras que é unha cuestión que está demostrada, non? As vías de comunicación actúan como vías de dispersión. E, bueno, un pouco tamén a realidade é que a adaptación das memorias técnicas ao que será o documento legal pode acarrear unha reducción da memoria técnica presentada, non? Unha reducción das que son consideradas áreas críticas, onde están máis restringidas as actividades e demais. Que se fixo nos últimos anos en positivo? A Asociación Galega de Custodia do Territorio conseguiu, a través do Bantegal, acordos de custodia para fincas da propia Consellería, da Xunta de Titularidade Pública, que estaban en Bantegal, pois conseguiron facer acordos de custodia para unhas 20 hectáreas. Bueno, así xa, isto é un pouco o exemplo que me comentaba Damián cando me decía, por poñer un exemplo, un pouco como funciona un plano de conservación e todo o que teria que terse desenvolvido en este período, desde 2011, que quizás tiña que estar aprobado, pues tiña que estar traballando con esta zona. Sería esa unha zona coñecida e, sobre todo, sería unha zona na que non seguiríamos perdendo biodiversidade, non? A día de hoxe. O mesmo que neste, pois, nos outros planos pasan cousas semellantes. Bueno, para a comarca de Bergantiños se incluían dúas especies. O plano integral neste caso era flora ameazada da comarca de Bergantiños. Bueno, se incluía a centro de Ultreiae, que estaba concentrada no Monte do Castelo, e se incluía Euphorbia luminosa, non? Si, coincide en algunhas das localidades do Monte do Castelo, pero, bueno, despois está en zonas de brañas un pouco máis
separados, non, da comarca de Bergantiños. Bueno, a Centaurea outrea é unha especie de matogueña seca, exclusiva do Monte do Castelo, que forma unha poboación bastante continua. Euphorbia oliginosa é unha especie de brañas, de pequenas brañas, aparecen pequenas brañas, ou non tan pequenas, porque está na cola do encoro da fermenza. E bueno, non teñen moito en común, o sea, tens que facer un plan integral para dúas especies reunidas e propor medidas nun só plan para elas. Bueno, como decía, ao final acabamos facendo dentro dun plan específico para cada unha das especies. Outro dos lotes era o plan de conservación e recuperación da flora ameazada dos areais costeiros. En esta entraban Iberodes litoralis, recentemente cambiou o nome do Iberodes litoralis especie galéctica a Iberodes litoralis especie galéctica, un ser endémico da Península Ibérica. E, bueno, é unha especie bastante presente na provincia da Coruña, sobre todo na costa Ártabra e na costa da Morte. Aparece en dunas ben conservadas. Esta especie foi baixando de categoría de ameaza. Realmente agora nos estamos considerando como vulnerable. Antes estaba en perigo, pero realmente, si consideras algún dos sistemas dunares, non podes considerarlas en perigo, son bastante estables, non? Bueno, outra das especies que se inclúe, pois sí, é outra especie de dunas, tamén unha especie anual, pequena, que aparece nas illas atlánticas, no Grove e en Ribeira, na zona de Ribeira. Bueno, non se solapa para nada a distribución ca outra e elaboramos tamén un plano conxunto. A seguinte sería Alisum galéficum. Esta especie vulnerable, bueno, pues aparece a distribución de Alisum en vermello. Bueno, tampouco coincide ninguna das poboacións, creo que non coincide ninguna das poboacións nin con Ophalodes nin con Inaria. E bueno, temos que elaborar un plano conxunto, un plano integral, porque son especies que medran en praias. Bueno, pode facerse un plano para a conservación de praias directamente e xa está, porque realmente son especies de sistemas dunares que, con respetar a legislación vixente e non facer as animaladas que son en algúns casos, pues estaría garantida a súa conservación. Outro grupo de especies, este é outro grupo distinto, é o Plan Integral de Conservación de Flora Ameazada da Costa Rochosa. E, bueno, temos, para empezar, Crepis novara, que é unha especie exclusiva que medra exclusivamente na zona de Cedeira. Vai desde zonas de Cantil a muros urbanos, bueno, si alguna das poboacións de muros sí que da zona do Castelo de Cedeira sí que sufriu moito por tema de herbicidas, pero, bueno, a metemos no mesmo lote que o Erodium marítimo, ¿no? Que está en San Andrés de Teixido, bueno, nas CIES, eran as únicas poboacións coñecidas hasta fai pouco, e apareceu unha gran poboación en Salva recentemente. Bueno, non ten nada que ver ca outra especie, nin bioloxía, nin nada, pero está medra na costa e van xuntas nun plano integral. Outra especie sería a Ligaria Primarifolia subespecialigenensis, que, bueno, que a distribución está en cuadrículas de 1 por 1, creo que ten un pouco máis grande. Bueno, colle prácticamente toda a costa do norte da Coruña e, bueno, unha especie que realmente tamén eu teria que baixar a categoría, penso que está en perigo e teria que quedar como vulnerable, non? Realmente son especies, son plantas estas de costa que, o que decía antes, con respetar a legislación vixente, eu penso que teñen garantida a súa conservación, vale? Son singulares, son exclusivas, son endémicas, pero, bueno, ten unha distribución relativamente ampla, non? E, bueno, xa pechamos o plan integral de Costa Rochosa con Rumes rupestris, non? Que abarca unha zona de costa amplísima e que ten poboacións tanto en Cantil como en praias, o sea, que podría ter ido perfectamente no plan integral de flora de areais. Bueno, esta tamén é outro caso
caso no que estaba considerada en perigo, apareceron novos núcleos e se fixe un traballo recentemente para a Fundación Biodiversidade tamén algún traballo futuro se le baixará a categoría de ameaza. Temos que trasladarlo a Consellería tamén para ver si cambian a categoría no libro. Bueno, as ameazas son estas, non? Zonas litorais, antropización, turistificación, extracción de area, hai de todo, deportes que se realizan nas dunas. Nada, o que comentaba, respetar a legislación vixente, pois non andar con un cuarto pola duna, pois xa protexería estas especies. As medidas que se propoñían nestes casos, conservación física dos hábitats, por que non valar unha duna, non? En algún caso, control de especies alóctonas, quizás é o que poda ameazar máis a biodiversidade de sistemas dunares. E, bueno, o que comentaba antes, de conservación in situ e realización de programas de reintroducción e de reforzamento en casos de pequenos tamaños poblacionais. Hai máis casos, neste non traballamos, por exemplo, centros de Valgada, agrupaban 7 especies. As especies, hai especies de distribución moi restringida, como o Myrmefilo wilsoni e Pulcita macrocarpa, e hai especies que son máis amplamente distribuídas, sobre todo na provincia de Coruña e norte de Lugo, a Urbarria radica, os Trichomanes speciosum, os Bioteris. Hai problemas cos Bioteris, sinalo como problemática. Non podemos dicirle a unha administración que conserve un Bioteris cando non somos capaces nós de distinguirlo prácticamente. Entón, é un problema taxonómico, pero que hai que solucionar, non? Hai que solucionarlo con máis investimento en investigación, neste caso. Neste caso, a distribución das poboacións non estaba definida a moito detalle, estaban cuadrículas de 1 por 1 e cuadrículas de 10 por 10, incluso para algunhas especies, o cal fai que o plano, que esta memoria técnica quizás non sexa moi operativa, tens que protexer en unha cuadrícula de 10 por 10 km, entón quizás un exceso. O último plano que se fixo, falta o Dixoides frutas, que foi o único que consideraron, porque é unha especie acuática que consideraron de río, de curso de río, consideraron facer unha memoria técnica exclusiva para unha especie. Xa puse un exemplo, pero tamén outra especie que ten a súa distribución, sobre todo no Alto Miño, nos ríos da Costa da Morte, algo no Tambre, e vemos que hai ameazas como a última central eléctrica do Sallas, que nese plano, nesa memoria técnica, está aí catalogada unha poboación e, da igual exactamente, non? E está asignada como área crítica para especies a zona, pero non pasa nada, hai aproveitamentos hidroeléctricos que son máis importantes que a biodiversidade. O último plano que se realizou foi gracias ao proxecto no que traballamos no noso grupo, que é un proxecto financiado con fondos europeos de cooperación transfronteriza. Era a biodiversidade vegetal ameazada de Galicia e Norte de Portugal, e foi no 2012, e estaba de socia a Consellería, solicitaron un orzamento, que eran 100.000 euros, e como en parte dese orzamento, como non sabían moi ben que facer, lle propusemos que fixesen máis memorias técnicas. Ao final se seleccionaron 9 especies, pero un pouco heteroxéneas, non? Hai especies ameazadas da zona do surés que están incluídas neste plano. Hai especies de zonas de granitos da costeiro, sobre todo, non? Sulfixa pinnatífida está na zona de Barbanza, no entorno de Vigo, non ten nada que ver. Hai especies de zonas húmidas como Genista ancistrocarpa que están nas zonas húmidas de Begonte, en Lugo. Entón, un batiburrillo tamén de especies, pero son 9 especies para as que un documento técnico, neste caso ainda relativamente recente, está elaborado que se
si quixeran ou poderían dar o paso de publicar o documento e empezar a tomar as medidas que se contemplan para conseguir a súa conservación. E nada máis, un pouco presentarvos eso, todo este traballo que está feito e que non sirve de nada, non? As distribucións das especies se coñecen, as áreas críticas están delimitadas, as medidas están propostas, pero o único que se fai é aprobar, cando hai un informe negativo porque hai alguna destas especies, pois se lle dá unha volta e pasa a ser positivo. Entón, bueno, iso é a situación do incumplimento que nos traía hoxe aquí 10 anos despois. Pois, boas tardes a todos. Eu creo que vou a ser un pouco máis breve porque fixe un planteamento un pouco diferente, pero bueno, creo que ven bastante ben porque creo que vai a complementar un pouco a visión do conxunto do catálogo, non? Entón, bueno, seguindo un pouco a suxerencia de Damián, bueno, ante todo agradecer de Hábitat precisamente, bueno, se acordara de mí, nos vamos para ir hoxe aquí a falaros desto, non? Entón, bueno, decirte un poquinho seguindo un pouco a suxestión de Damián, o que fixen foi centrarme pois, un pouco na situación de unha especie concreta que pode ser un exemplo paradigmático pois, de moitas outras especies, non? Entón, bueno, en concreto a especie a Tartaraña cicenta, o a bicho cenizo en castelán. Entonces, bueno, tiña aquí un pouco unha pequena introducción moi xenérica ao tema do catálogo. Entonces, bueno, como xa se dixo antes, bueno, pues hai como dúas partes, o anexo 1 e o anexo 2, non están as especies que están en período de extinción e outras as vulnerables. En período de extinción, bueno, pues sería que teñen unha situación muchísimo máis desfavorable e que se supón que se non se fai nada se van a extinguir pues, nun período breve de tempo, ¿no? De extinguirse de Galicia, o sea, desaparecer de Galicia. E logo, bueno, pues, no anexo 2 pues, estarían as poblacións catalogadas como vulnerables que, bueno, que se non se fai nada pasarían tamén nun período de tempo relativamente breve a estar na categoría anterior, es decir, a estar en período de extinción, ¿no? Entonces, o primeiro que eu quero destacar son cousas que, bueno, máis ou menos foron saindo, pero me gustaría que se reflexionara un pouquinho acerca delas, ¿no? É dicir, a primeira cousa que temos que pensar é, cando se fixo este catálogo e a día de hoxe, cando 10 anos despois, a pregunta que xurde é, temos información científica suficiente de todos os taxóns que están no catálogo? A resposta que non. Non temos información científica suficiente. É dicir, non coñecemos de toda a biodiversidade galega que hai, particularmente agora falando pois, de fauna, non sabemos como está a fauna galega. É dicir, non sabemos, primeiro, ni siquiera cantas especies temos de todos os grupos taxonómicos. Non sabemos como é a súa abundancia, como é o seu ciclo biológico. Non sabemos a súa área de distribución, ¿no? E iso podemos pensar, bueno, claro, que non podemos saberlo todo sobre as polillas, ¿no? Que, bueno, que é un grupo realmente difícil e que requiere pues, un traballo moi específico e, por tanto, moitos cartos detrás, xente con gran coñecemento, ¿no? Pero que tampouco sabemos de especies ou grupos taxonómicos relativamente ben coñecidos como son as aves, ou os anfibios, os reptiles, por exemplo, non o coñecemos ben, ¿no? Por lo tanto, como decía, non coñecemos tampouco as tendencias poblacionais, non sabemos nada, ¿no? No caso de que exista información científica, esa información é pública. Isto é importante tamén porque necesitamos, digamos, a sociedade necesita tamén saber a que nos estamos enfrentando. Os políticos, digamos, e os técnicos que hai nos departamentos da Xunta, ou concretamente na Consellería de Medio Ambiente, necesitarían saber, digamos, si esa información está disponible ou non, saber terá disponible para poder avaliar. É dicir, de nada me sirve que determinado departamento de alguna das tres universidades pues teña unha información, unha base de datos específica sobre determinada especie moi interesante se esa información non é pública, ¿no? Mais incluso se estamos xa falando en outros términos, digamos, de aficionados, entre comillas, a determinadas aves, por exemplo, que aquí hai varios, ¿no?
É dicir, que, bueno, que moitas veces esa información está nos nosos cuadernos ou a compartimos con nosos colegas, pero non está, digamos, sistematizada do xeito público, non? Entón, bueno, eso tamén é un problema importante, non? Entón, bueno, pues aquí temos, simplemente por poner un poquinho do que hai, é dicir, bueno, pues temos unha serie, bueno, no anexo 1, as especies que estarían en peligro de extinción, non? Entón, bueno, me gustaría que, por exemplo, virades aquí o número de invertebrados que hai. É dicir, a mí o primeiro que me chama a atención, cando miramos invertebrados que están en peligro de extinción en Galicia, é que realmente son moi poquinhos, non? Entón, esta lista tan pequena é real ou non é real? É dicir, se corresponde coa realidade do campo ou, por o contrario, de que realmente o que hai aquí sería unha ausencia de información, non? Un gap de información, como lle gusta dicir agora a xente, non? Logo, de vertebrados, bueno, pues temos aquí unhos cantos, e chama a atención, o sea, sin pretender profundizar en nada, chama a atención das cousas, ¿no? Por exemplo, esta especie de ave, o vilano real en castellano, bueno, que é unha especie que apenas aparece en Galicia, ¿no? É posible que tuviera alguna especie, alguna parilla, posiblemente en Ourense, en algún sitio remoto, é dicir, pero ni siquiera temos esa información de sitio de simplemente é unha posibilidade, ¿no? Bueno, en muchísimas outras especies, bueno, se chama, por exemplo, cousas concretas, por exemplo, esta especie, dice, bueno, parece que a ave fría, ¿no? Parece evidente que a poboación de ave fría en Galicia, bueno, pues ten unhas, pues moi pequeniñas, está moi restringido, bueno, pues hai un par de sitios na línea, en a terra xa, ou estaba máis ben, ¿no? Bueno, claro, pero si non establecemos tampouco medidas de protección sobre a poboación que ven aquí durante o inverno, pues o mellor por casualidade nos estamos cargando a súa poboación que sí que é local. E isto pode ser así simplemente porque non sabemos como funcionan as súas poboacións. É dicir, non hai, logo do principio, non hai información científica ao respecto de antes, ¿no? O mesmo pasaría, bueno, pues, con outra destas especies, por exemplo, coa cerceta, ¿no? Por decir algo similar. Aquí xa temos unha lista muitísimo máis grande de especies catalogadas como vulnerables, ¿no? De novo, os invertebrados, bueno, pues vemos que son realmente poucos os que hai aquí, ¿no? E logo, bueno, pues parece, sin saber moito nin de moluscos, nin de insectos, nin nada, pues parece que hai unhas cantas especies aquí, pero seguramente, se lle falamos, e isto é clave, ¿no? Que se traemos aquí a un experto entomólogo, bueno, pues nos dirá que realmente hai outras especies que teñen unha situación que está posiblemente moito peor que el anticerdo, por exemplo, aquí non pasa nada, é dicir, non está no catálogo, ¿no? Por lo tanto, nos atopamos xa frente a un problema grave e que temos un catálogo que, por lo que respecta a fauna, non está ben plantexado porque hai unha ausencia de información científica e porque posiblemente esa información científica non foi distribuída a quen tiña que ser distribuída e tamén porque non se fixo un traballo real de buscar esa información ao respecto de cada especie, ¿no? Ni posiblemente tampouco de consultar os expertos digamos en cada grupo, ¿no? Si faláramos, bueno, que pasa con estos grupos? Bueno, pues con peixes, con anfibios, reptiles, con aves, con mamíferos, bueno, pues veríamos que realmente a situación é realmente, bueno, do catálogo, bueno, pues é realmente un pouco pues collida con pinzas, ¿no? Es decir, si falamos de morceros, bueno, pues aquí hai uns cantos, pero seguramente podrían estar muchísimos outros, ¿no? Incluso, desde que está feito este catálogo hasta ahora, se descubrieron novas especies en Galicia que, bueno, que non se coñecían aquí, e incluso outras especies pues, foron separadas, foron explitadas en outras, e parte desa especie sí que está aquí e non está, digamos, en unha gran cantidade, ¿no? Co cal tamén un catálogo non o podemos tomar de ningún xeito, é dicir, como un documento que teña vigencia para 10 anos, é dicir, que nin de broma, é dicir, teria que ser un catálogo que estivera en constante revisión, ¿no? Entonces, eso, o que, digamos, o que quería que ter detrás, que obviamente uns técnicos que se estiveran preocupando deso na administración, e logo tamén unha comunidade científica que ao mesmo tempo estivera en contacto con esos técnicos e estivera, digamos, toda unha certa armonía científico-técnica, ¿no? Pero vemos que non é así. Xa, dime. Permíteme unha cousinha. No Reino Unido funciona de outra maneira. No Reino Unido aquí é unha especie como de semáforo. Tiene unha especie, unha lista verde, unha lista amarela, unha lista vermella. E revísase cada ano. As especies suben e baixa dependendo do diagnóstico que se fai cada ano.
é unha pasada. E aquí estamos, desde aí empezamos, paralizados. Estamos con un papel de fai 10 anos. En fin. Bueno. E aquí en español, o sea, eso é para Galicia, Sí. por Reino Unido que di Damián, a nivel español estamos máis ou menos como... A nivel español máis ou menos é así tamén, é dicir, o que le fixo en España se sacou o catálogo de especies ameazadas posterior, unha lei que foi a de Narbona, a lei de patrimonio natural, a partir de aí se sacou un catálogo e máis ou menos a situación é igual, que non é tampouco unha situación mellor. Que pasa? Que hai comunidades autónomas que sí que toman o asunto non vou a decir de xeito ideal, porque ideales non hai ninguna, pero sí que se toman o asunto de xeito máis serio. Logo poño un exemplo co cenizo de Andalucía, por exemplo. ¿No? Entonces, bueno, que pasa ahora? É dicir, unha vez que nós temos o catálogo, se supón que estamos obligados, ou se supón que a administración está obligada a facer planes de recuperación e de conservación, ¿no? Que hai que ter para facer un plan de recuperación, no caso de unha especie catalogada como en extinción ou conservación, no caso de unha especie catalogada como vulnerable, bueno, pues o primeiro que hai que ter son planos, non? É dicir, non hai planos. Eu xerar unha cousa, os introduzco unha pequena cuestión de reflexión aquí, non? Por distintas razóns, non solamente por o tema da Cartagena 50, bueno, pues tiven reunións con distintos técnicos e distintos cargos da Consellería de Medio Ambiente desde fai tempo, agora xa igual sin ir por aí, non? Entonces, eles tiveron, eu penso que unha excusa moi boa e que foi precisamente a crise. Isto, o catálogo é de 2007, bueno, pues a crise máis ou menos recordado todo, empezou pues, co 2008, 2009, empezou, bueno, como a haber poucos cartos, a haber a famosa austeridade, non? Entón, cando falabas con eles o que te decían, bueno, claro, es que isto é moi importante, tal, non sei que, pero claro, temos tamén que manter a educación, temos tamén que manter a sanidade, non? E tal, entón, bueno, foi como unha especie de justificación perfecta para non facer nada, non? Entón, bueno, digamos, tachamos os cartos, non temos cartos, non? Despois, hai que elaborarlos, sin cartos non se pode elaborar. Despois hai que ter un control científico, non? Entón, bueno, aquí en Galicia, afortunadamente, hai xente moi boa en distintos grupos, en quirópteros, entomólogos, bueno, hai xente boa en distintos grupos, non? Non vamos a decir que somos todos estupendos e que temos cubertas todas as áreas de coñecemento, pero razonablemente, se nos preocupamos un pouco, podemos atopar distintas persoas en distintas universidades, empresas ou en asociacións que teñen, bueno, pues, distintas competencias en distintos grupos. Bueno, non hai, digamos, este control científico sobre o asunto, digamos, estamos, digamos, como aparte, ¿no? E, bueno, despois tamén hai que salir ese plan a exposición pública, ¿no? Bueno, unha vez que se fixo todo isto, o plan se ten que aprobar, e logo queda outra parte que poñer en marcha, ¿no? Entonces, que ocurre a día de hoxe cos plans? Bueno, pues é un pouco o que comentaba Daniel ao principio de todo, é dicir, que realmente planes aprobados prácticamente non hai. É dicir, está un poquinho da Villa das Dunas, que é o vulnerable, o oso, que está como un rollo aí bastante positivo, pois está simplemente nunha especie de limbo desde fai anos, está o Galápago, o Emis, e outro cal era bueno, de animais, non me acordo agora tanto, bueno. En definitiva, as clientas canarias. Entonces, que ocurre, é dicir, digamos, con esos animais, que planes están en marcha? É dicir, bueno, pues que son especies pouco conflictivas, porque, bueno, al fin e ao cabo, ninguén lle molesta unha píllora, ninguén lle molesta un sapo concho aí, unha charca, un regato, e logo, a característica común que teñen é que están localizadas en espazos públicos. É dicir, curiosamente, non hai ninguna especie, digamos, que se puxera en marcha en plan que estea precisamente en fincas privadas ou en terrenos privados, ¿no? Sempre son especies moi localizadiñas e en espacios públicos, ¿no? Logo, falar un poquinho, saltei un pouco, bueno, puxen aquí a foto desta bolboreta, que é moi bonita, para que vexades un pouco a arbitrariedade de como se executan os plans. Esta especie está catalogada en peligro de extinción. Entonces, bueno, unha especie de zonas secas e tal, que sempre se alimenta de aristologias, ¿no? Das plantas estas, ¿no? Entonces, claro, a pregunta de hoxe é esta especie non ten un plan de recuperación.
¿no? Pero es que non sabemos nada, sabemos onde están distribuídas as aristoloquias, que é a súa planta nutricia, non temos ni idea, ¿no? É dicir, pode ser posiblemente en calquer lugar de Galicia pudo haber perfectamente un fulano eliminando matogueira e poñendo perfectamente eucaliptos ou piñeiros a día de hoxe sin que ninguén sepa nada. É dicir, non sabemos absolutamente nada desta especie, ¿no? E logo, por exemplo, nos atopamos outra especie, por a tuboloreta, que é a Parnassus apollo, que está en determinadas zonas de Ancares, unha especie moi restringida, unha zona moi restringida, que non está no catálogo, ¿no? É dicir, entonces, se preguntamos a un entomólogo, bueno, cal sería o criterio para incluir a Fenicia no catálogo e non meter o Parnassus, pois posiblemente non o saibamos, é dicir, non hai un criterio concreto, ¿no? Entón, bueno, isto son un pouco a situación, digamos, como está a Bolboreta, é dicir, un pouco a situación de cousas graves que están a pasar, ¿no? E que ninguén sabe nada, ¿no? Sabemos que hai unha poboación bastante importante no Parque Nacional das Illas Atlánticas, pero claro, ten unha distribución amplia, chega hasta a Serra da Lastra, bueno, zonas así un pouco térmicas, non sabemos nada dela. O sea, non se sabe nada realmente ni onde viven, ni cantas hai, onde están as súas plantas nutricias, non hai un mapeo destas, non hai absolutamente nada. Entonces, básicamente, como eu creo que ve a administración os plans de conservación e de recuperación é como un problema. O sea, son un problema. Temos un problema. En vez de dicir temos unha oportunidade de traballar, unha oportunidade de conservar a biodiversidade, unha oportunidade profesional, digamos, para a xente que está na consellería, para moita outra xente, de desenvolver aquilo para o que estudiaron, o que se supón que tiñan unha certa vocación ou interés, ¿no? Bueno, pois eso non. Eso é todo un problema, ¿no? Entón, o primeiro son problemas económicos. É dicir, se dixemos que non hai cartos, entón, bueno, digamos, de onde vamos a sacar cartos, ¿no? Os problemas económicos traen outra cousa. Se temos un presuposto, un orzamento para executar, necesitamos persoal, ¿no? Necesitamos ter persoas, ¿no? Tratar cas persoas é terrible, ¿no? É moito mellor, pues, tratar con ordenadores, tratar con persoas sempre é un problema así mesmo, ¿no? Logo, problemas xurídicos e administrativos, ¿no? Ahora, paso a meterles un pouco en materia co cartaraña, ¿no? Se nós temos un plan de conservación de calquera, ou de recuperación de calquera especie que haxa, e resulta que o departamento, en concreto, neste caso, era antes conservación, que agora es patrimonio natural, se o departamento de conservación lle ten que dicir o departamento de, bueno, os forestais, ¿no? Que non poden poñer os tipos en un determinado sitio, é un problema. Si lle temos que dicer a un concello que non pode desenvolver, como comentaba Roy, un polígono industrial en un sitio, pois é un problema, é dicir, todos son problemas. Entón, claro, isto, se non temos plans, nos aforramos un montón de traballo e un montón de problemas de tratamento. Logo, outros problemas que poden ver, e é precisamente un deles que sempre se vai inventar é a propiedade da terra, non? É dicir, bueno, es que conservar en Galicia é complicadísimo, porque todo está máis criadas, pequenos propietarios, en zonas dispersas, bueno, todo é moi complicado, non? Entón, bueno, este é un xeito de clasificar os problemas que temos para realizar plans, pero eu propoño outra clasificación alternativa para os plans de conservación. O primeiro sería o desinterese. Realmente eu penso que non hai interés ningún en conservar as especies de flora e fauna en Galicia. Nada. Despois hai un cálculo electoral, ¿no? E é que, bueno, obviamente, as especies de flora e fauna están no medio natural ou no medio rural. Se nós temos que facer algo e impedir que alguén faga algo ou que non desenvolva nada, pois vamos a ter un problema e logo, pois eso pode repercutir a hora de, como non o saben vender, ni les interesa tampouco, pode repercutir a hora de obter determinados votos en determinados concellos que poden ser clave pois, para moitas cousas, non? Entón, prefieren non facelo, non? Non estou acusando a ningún partido, sino que estou falando en termos xerais, non? Logo, outro que é a preguiza, non? É dicir, que é unha cousa que bueno, moitas veces un se pregunta que fan determinados funcionarios tantos anos nas administracións sin que fagan nada, non? O sea, sin que nada ocurra, non? Entón, eu entendo que é un problema de preguiza, de incompetencia, non? Más o menos sería o mesmo, ¿no? Entonces, bueno, todos estos problemas que ponen en este círculo, en esta clasificación alternativa, realmente son problemas de índole político. Es decir,
moitas veces non sabemos enfocar moi ben o tema da política no sentido de que, bueno, nos parece todo un cálculo partidista ou un cálculo electoral, pero realmente é unha inacción política o que hai, e penso que debemos ter conta disso, non? Pasándose a falar da tartaraña cincenta, que decía que pode ser un exemplo paradigmático de moitas especies do catálogo, por unha característica moi concreta, e que a súa distribución é ampla, é dicir, non está concentrada en determinado espacio natural, non está concentrada en unha illa, como poden estar o corvo marino cristado, que pode estar máis ou menos en unhas illas, uns tramos de costa concretos e tal, sino que pode estar prácticamente en calquera sitio, non? E digamos que a súa distribución e a súa presencia depende basicamente dos usos que teña o medio natural, o medio rural, en concreto unha zona, non? Entón, bueno, basicamente, pues eso, é un bon exemplo de lo que lle pode pasar a moitas especies que non están concentradas ou en hábitats ou en lugares concretos, non? Que son unha parte moi grande realmente do catálogo, non? Sería prácticamente a maior parte das especies do catálogo por lo que respecta a fauna, non? O plan de recuperación, bueno, o plan de recuperación foi responsabilidade miña, xunto con moita outra xente que participou, con xente, bueno, que coñece moi ben a especie, como de desarrollo e tal, e data do ano 2008-2009. En ese plano de recuperación, que a día de hoxe xa vos adianto que estaría obsoleto, 8 ou 9 anos despois, bueno, unha das cousas que se determinou precisamente foi a área de distribución potencial da especie, non? Entón, digamos que, bueno, as zonas en blanco non tenían potencialidade ninguna para a especie. Bueno, está aquí con hilo con pinzas porque, bueno, claro, sempre logo pode haber pequenos puntos no que se meta, non? E, bueno, irían de zonas que teñen menor interés en azul a zonas máis interesantes que serían en vermello. Entonces, básicamente, decir, hai unhas zonas que sería toda a dorsal central galega, que a parte da Terra Chá, as zonas medias de Lugo, da Campiña, algunhas zonas moi interesantes entre o Alto de Lemos e precisamente a zona central de Lugo, e logo vemos pequenas manchas distribuídas por moitos sitios, non? Estas manchas, ao mellor se vos cadra, algún pode pensar, bueno, que isto non é moi interesante, non é moi determinante para a especie, bueno, pois justamente onde se está refugiando a especie a día de hoxe, en pequenos puntos salteados que vamos atopando polo territorio para illas absolutamente soltas, non? E logo hai unha zona moi importante, obviamente en todo Ourense, que, bueno, pues a línea de toda esta franxa, digamos, hasta o límite con Portugal, de zonas pues, moi amplias, bueno, moi abertas, bueno, realmente son moi valiosas, non? Isto, digamos, sería un pouco a área de distribución desta especie. Entonces, unha pregunta básica cando falamos dun plan de conservación de unha especie é saber, bueno, cantos individuos hai ou cantas parellas hai, non? En Galicia, digamos, a primeira estima que houve, digamos, foi entre o 98 e 2002 feita de un xeito un pouco artesanal, pero que, bueno, que parece bastante, bueno, visto que pasou despois, parece que non estaba tan mal como parecía. E entón, digamos, para o principio deste século, bueno, pues, calculamos que había entre 800 e 1548 especies, parellas reproductoras, que é unha cifra bastante alta, non? Logo, no 2006, fixose, 2005, en realidade, que publicaba en 2006, se non me equivoco, fixose un muestreo para toda España, o primeiro censo de aliuxocenizo que se fixo en toda España, de tartaraña, e para Galicia o número de especies, o número de parellas que había xa baixara bastante, es decir, había entre 503 e 695, non? O que é interesante deste dato, dos 695 e 1548, é que os límites de confianza desta cifra abarcaban esta outra. É dicir, que non estaba tan mal feito o censo deste ano, non? E sí que pode denotar unha baixada bastante importante, non? Logo, posteriormente, inmediatamente despois, no 2008-2009, se fixo outro censo, outra estima poblacional para o xunto de Galicia,
durante a realización do propio plan de conservación, e en 2 aniños, é dicir, vedes que a variación é moi pequena, non? Moi pequena, pero a baixa, non? Isto, estas cifras están todas dentro do límite de confianza unha das outras, é dicir, que pode que non sexan reais, pero, curiosamente, son a baixa, non son a alta, non? E, entón, bueno, dun xeito aquí, poderlo ver esta gráfica, pues, como foi evolucionando nese momento a población. 2009, decembro de 2009, entrégase o plan de conservación, ¿no? Entonces pasa a Consellería e a partir de aí caemos nun limbo e que non sabemos realmente que estuvo pasando, es decir, non sabemos nada aparentemente desa especie, ¿no? A non ser que un individuo, que é o que tedes aquí diante, se empeñou en saber o que estaba pasando pola súa conta de risco. E entonces dediqueime basicamente a monitorear unha serie de colonias que me parecían bastante representativas do conxunto da poboación en Galicia, e entón, a partir da monitorización desas colonias, isto presentei o ano pasado nun congreso que hubo do Grupo de Aguiluchos, e o repetín, digamos, fai pouquinho no Congreso Galego de Ornitoloxía, bueno, pues presentei estes resultados, e isto é como evoluciona o número de parellas de determinadas colonias cos anos. Entón, vedes que, bueno, tomo como referencia 2008-2009 e o último ano, o 16 tamén monitoreei, pero, bueno, foi máis ou menos igual. En 2015 xa vedes como cae. É dicir, a caída nesta recta, a recta da caída é brutal, é unha pendiente realmente grande, non? Entonces, aí temos que a caída, é dicir, en 6-7 anos, de 2009 a 2015, pudo ser dun 44% total, ¿no? Total, que pasamos en este momento a estar aproximadamente, si estos cálculos son más o menos fiables, estaríamos entre as 273 e 362 parellas. É dicir, se o comparades coa poboación que había no ano 2000, ou 2002, bueno, a poboación caeu brutalmente e é realmente ridículo, ¿no? É unha situación tremenda, ¿no? Entón, insisto, quen financiou, digamos, saber este coñecemento durante todos estes anos? Bueno, pues o financiei eu, porque me paguei eu a gasolina e as jornadas de traballo, simplemente non cobrándolas, e estando por aí, pasando calor, sudando muitísimo e bueno, he comido polas moscas en algúns casos, ¿no? que son intensas. Entón, bueno, isto é un pouco a situación pues, de como está a especie, ¿no? Que pasa? Esta especie ten a sorte, digamos, de que me gusta moito a mí. Entón, unha sorte relativa, ¿no? Pero bueno, digamos que eu estou detrás dela, porque realmente de todos os restos de especies que hai no catálogo que non teñen un plan de conservación específico, prácticamente non sabemos nada. Non sabemos absolutamente nada de ningún. Entón, bueno, causas, ¿no? Para saber un pouco as causas de por que pode estar ocurrindo isto, bueno, pues hai que saber un poquinho onde viven e creo que lle gusta as tartarañas cincentas en Galicia, ¿no? Básicamente, o que lle gusta para identificar son este tipo de sitios, é dicir, son toxeiras, é unha especie que cría de xeito natural en arbustos espinosos, non solamente en Galicia, sino en moitas outras áreas do mundo, e digamos que esa imaxe que temos, que a mellor tedes algún de vos, bueno, el aguilucho cenizo, ¿no? Como especie típica de zona de cereal, bueno, pues digamos que a cereal crían él porque non lle queda outro remedio, ¿no? Es decir, tanto aparece unha pequena área con arbustos espinosos, chámese toxo, chámese crepuscocífera, chámese cardos, incluso en Francia ocurre moito, ¿no? En canto aparecen arbustos espinosos, métese en ella, ¿no? Entonces, bueno, en Galicia ten unha hábitat ideal que é precisamente este. Que pasa? Este hábitat para a alimentación non é bom, non é nada bom porque non pode cazar, digamos, en estas zonas de espesura, entonces caza en zonas de praderías, de herbazal, moito máis abertos, ¿no? Entonces, que ocorre? As toxeiras estánse destruindo, ¿no? Estánse destruindo dun xeito moi concreto, que é sendo eliminadas para plantar pinos e eucaliptos, sistemáticamente, ¿no? Eucaliptos, digamos, nas zonas máis máis atlánticas, menos continentais, e pinos nas zonas que son máis continentais, que serían na provincia de Ourense. Ocasionalmente tamén son transformadas, digamos, son eliminadas, hai varios casos, son eliminadas para transformar en parestelios, ¿no? Incluso, por exemplo, en sitios como as bañas de Xestoso, onde directamente para crear
pastelos se cargaron nidos bueno, zonas colonias de tartaraña e de cartafanela, digamos, o seu primo máis montuno, non? Despois, desaparecen tamén os hábitats de alimentación, comentaba que necesitan pastos, non? E isto é unha cousa que precisamente no ano 2008-2009 non se viu claramente, por que desaparecen os pastizais? Bueno, pois desaparecen porque antes as vacas comían erva e agora modernamente as vacas comen billo, non? Entón, non me digades o porqué deste cambio de costumbre das vacas, pero bueno, o caso que ocorre así, e entón eu reto incluso a xente, é dicir, o fixen estes 2 últimos anos, a que colla un coche un día, é dicir, que salga de Compostela, que salga de Fisterra, me da igual, que salga de Pontevedra, ese plan que, pois, en calquera outro lugar de Galicia, do outro lado, pues, que se vaya do Sucauré, os Ancais, que vaya hasta Ribadeo, é dicir, que vaya onde queira, e que me diga a superficie grande de pastos ou de pasteiros que vai vendo. E realmente veredes que non hai nada. Sí que hai pastos, é dicir, hai pequenos parados que quedan por aquí, por alá, é dicir, moitos metidos en medio de arboledas e tal, pero realmente superficies grandes de pasto prácticamente xa non hai. O sea, é un paisaxe, un tipo de paisaxe que desapareceu a partir de máis ou menos do 2010. O sea, desapareceu, punto final. Eso é así por unha razón, e é porque o precio dos combustibles está elevándose, parte do millo que comían as vacas de explotacións intensivas aquí para o leite, o famoso leite que tantos quebraderos de cabeza dá, bueno, pues resulta que como o millo subiu muitísimo porque ahora se dedica a producir biodiesel, sobre todo para Estados Unidos e tal, bueno, pues está carísimo, non o poden manter, que a soia pasa prácticamente 3/4 do mesmo, é dicir, non poden dar soia ás vacas, pois teñen que producirlo aquí, non? E entón, eso producen a base de intensificar o campo muitísimo que se consigue precisamente con millo, non? Entón, o millo prácticamente son terrenos absolutamente estériles, non? É dicir, teñen a mesma biodiversidade pues, que estas baldosas, non? Que sería prácticamente o mesmo, non? Logo, que pasa, non? A perro con fame todos son pulgas, non? Hai unha especie de refrán que era así, non? Entón, que pasa? Xa empezan a ocurrir cousas moi concretas, non? Falábamos da autovía famosa entre Compostela e Lugo, bueno, pois justamente esa autovía no tramo que xa está feito, é dicir, simplemente entre Palas de Rei e Lugo, xa se cargou 2 colonias. É dicir, porque justamente a autovía pasou por o medio, non? Entón, simplemente, xa é unha cousa de detalle, é dicir, calquera pequena transformación que vayamos a facer no territorio e que se pode cargar cousas, non? E ocurre, curiosamente, non? E logo, por suposto, o tema dos parques eólicos, levan anos parados, digamos, o desenvolvemento de novos parques eólicos, pero sí que houve moitos parques eólicos que se cargaron directamente colonias, non? Logo os poñerei as fotos de unha concreto que non hizo ben, non? E logo, bueno, pues, outras cuestións como, por exemplo, os pesticidas, que, bueno, tamén se fixe un traballo aquí de se dar sangre a polos de adultos para ver a concentración de PCBs que tiñan, e efectivamente, pues, dan concentracións altas, non? Precisamente estamos esta semana, metimos unha publicación, enviamos unha publicación a ver se sacan unha especie de análisis en distintos sitios do mundo, ¿no? Isto é un pouco o que os decía, ¿no? Este é o Monte do Páramo, que divide Sarria, do Concello do Páramo, en Lugo, que é unha colonia extraordinaria, un sitio de rapaces estupendo, con unha parella de gatafornela, 6, 5, 6, 7 de tartaraña cincenta, aparte de moitas outras especies, como a vía pobreira, o cotamo, en fin, un montón de cosas. Bueno, pues se fixe un parque eólico, o parque eólico, o estudio de impacto ambiental dese parque eólico no apartado de fauna coñía vacas, non había vacas aí, porque aí había un rebaño de ovellas. Logo, como a comunidade de montes de aquí, co parque eólico, lle caeu un pastón, que dixeron o tema das ovellas, resulta que decidiron poñer pinos nos huecos que quedaban, por si houbera algunha lluvia, ¿no? Entonces, digamos que é unha zona que desapareceu como válida para esa especie, ¿no? E este é un exemplo que ocurría en outras partes, ¿no? Esta foto de aquí abaixo non é moi longe desta outra. Isto é nunha serra moi pequena que hai entre o Concello de Guntín e o propio Concello de Lugo, que tamén tiña unha colonia asombrosa de 6, 7 parellas. E, bueno, mentre estábamos aí traballando, pois estaban facendo estos surcos cos eucaliptos postos, non? E a día de hoxe xa tampouco existe, non? Directamente, non?
E logo, bueno, isto é un pouco que vos comentaba, é dicir, isto era antes pasteiros, é dicir, que eran máis ou menos adecuados, aceitados para que cazaran as plataformeras, e entonces a día de hoxe isto é millo, e aquí non hai nada, non hai moscas, non hai absolutamente nada, non? E logo, bueno, pues cousas que ocurren que son lamentables, non? Esta superficie, seguramente moitos de vos xa recoñeceredes, isto era un terreno militar, o aeródromo de Rozas, ao lado de Lugo, ao sur de Terrachá. Digamos, está unha paisaxe moi interesante porque gracias a que era militar non se transformou, digamos que é unha paisaxe como que había antiguamente prácticamente en todo o interior de Galicia, por lo menos no interior da provincia de Lugo, moitas zonas de Coruña. Bueno, pues unha raña de toxos moi interesantes desde moitos puntos de vista, e que tamén tiña pues, unha colonia moi importante de alucho cenizo, de tartaraña, que se supón que sigue máis ou menos mantendo, pero claro, agora aquí hai unha base de drones e non sabemos o que está ocorrendo. Agora isto está variando, ¿no? Comentar que o último sitio onde cría tamén o mazarico real, especie en peligro de extinción, recollida no catálogo, e da que non sabe prácticamente nada. Se sabe que hai 3 parellas, hai un equipo da Universidade seguíndoa, pero non ten un plan de conservación, por lo menos hai unha xente traballando con ela, ¿no? Seguindo, vamos a saber o que pasa, ¿no? Pero non se está conservando, ¿no? Entonces se fixo a base de drones, se vallou, se fixeron unha serie de cousas, pero non ocorreu nada, ¿no? Eso é un pouco a situación. Esta foto é, bueno, pues unha foto precisamente, bueno, pues cara ao sur, sur-leste, digamos, da provincia de Lugo, unha zona moi interesante, moi bonita, é dicir, vos vedes isto, pensar un pouco chulo que, ¿no? Entonces, se vos fixades un pouco na paisaxe, pero unha paisaxe está tan moi pouco extraordinaria para Carcaraña Cincenta, ¿no? Entonces, ela podía criar en estas zonas de por aquí, donde quedan toxeiras, ¿no? Más o menos, como por aquí, es decir, un sitio de toxeiras así como perdidas, con suelos esqueléticos y tal, que podía comer pues, en todas estas zonas de pasteiros y tal, ¿no? Bueno, pues resulta que todas estas zonas eran muy buenas para la edificación, bueno, pues ahora son pinos. Por aquí, que puedes ver, son todos estos núcleos, ¿no? Entonces realmente van quedando núcleos aislados completamente en determinadas zonas, ¿no? Y luego todo el resto que eran los pasteiros donde podía comer, bueno, pues no, porque ahora son vinos. Entonces, bueno, puede quedar algún prado aquí, bueno, van quedando paraditos, pero realmente non quedan para comer, ¿no? Un pouco a realidade, lo que se ve desde aí arriba es esto, ¿no? Que son pinos plantados en zonas que eran de toxeira hasta aí pouco, e bueno, de así no está. Esta foto é de fai unha semana, dunha zona da Costa da Morte, precisamente, donde crea a última, ou casi unha das últimas parellas que hai na Costa da Morte. Bueno, ten unha granxa enorme al lado, non ten xa pastizal, son todo o que ten en torno da granxa esta que hai, é todo millo, e ao encima están queimando a toxeira pouco a pouco, ¿no? Que están, digamos, avanzando un poquinho para, bueno, supoño que para un momento dado, desbrozar máis e poñer máis superficie a millo, ¿no? Entonces, digamos que si tuviéramos que falar un poquinho dos problemas que hai, así será como resumen da tartaraña, bueno, pues estaríamos co tema dos eucaliptos, dos piñeiros, as concentracións parcelarias, que obviamente tamén é un problema que non nomeei, pero bueno, obviamente se carga o seu hábitat, parques eólicos, planes de ordenación municipal. Eu participei na evaluación ambiental estratégica de algún plan de ordenación municipal de anos, realmente este tipo de cosas non se tiñan en conta, e entonces zonas que eran boas de alimentación, boas de edificación, estaban previstas como forestais ou como cualquier outro tipo de usos, ¿no? Estradas, o que vos comentaba, por exemplo, a famosa autovía, digamos, en este momento hai unha autovía por encima xa de dúas antiguas colonias. Regadíos, isto é unha cosa que, bueno, pensades, bueno, regadíos, pues tampouco é para canto país, bueno, pues sí que para canto. O regadío que se fixo na Terra Cha fai uns anos, pagados con cartos públicos do Ministerio de Medio Ambiente, aparte de cargarse algún mazarico que había por ali, e tal, bueno, pues tamén, bueno, cargarse o siseiro, por exemplo, outra especie catalogada como peligro de extinción, e que xa tiña plan, unha estantería, no momento que se fixo a regadío, pues aparte de eso se cargou unha das mellores zonas de alimentación que coñecemos o que
que había en toda a Terra Cha, ¿no? Eso prácticamente con xunto coa línea era os millores sitios que había, ¿no? Eso xa non existe, ¿no? E logo, bueno, o tema de eliminación de pasteiros, sustituídos polo millo, e o tema dos biocidas, que non sabemos moi ben como pode estar actuando, pero aí está, ¿no? A tartaruga de Cincenta, fa un paréntesis, ten outros problemas, e é que é unha especie migradora que pasa uns 6 meses en África, e ali realmente non sabemos o que pasa, ¿no? É dicir, hai un equipo sempre de holandeses traballando un pouco con as especies, bueno, con os individuos que les teñen marcados, que van constantemente en África, pero bueno, non sabemos como está ali a situación en moitas veces. Bueno, se queréis logo falamos un poquillo do tema das plagas de langosta, etc. Entonces, todo isto que temos aquí, estos son cousas que se podrían facer con normas administrativas e tendo moi en conta os estudios de impacto ambiental, ¿no? É dicir, o señor que ten que facer un parque eólico, unha concentración parcelaria, que quere poñer eucaliptos, que quere poñer piñeiros, os de tráfico, bueno, os de fomento, que queren poñer estradas, os de agricultura, tanto da Xunta como do Ministerio, que queren poñer regadíos, é dicir, se souberan que existe un plan de conservación de determinada especie, e se ese plan tuviera unha vigencia e unha situación jurídica administrativa por arriba de outro tipo de cousas, todo isto se podría eliminar automáticamente, sin ningún tipo de problema. E logo, por suposto, habendo profesionais vos. É dicir, non podemos facer cousas boas se os profesionais que teñen que facer estudios de impacto ambiental e logo os profesionais que se supón que hai na administración que teñen que facer as declaracións de impacto ambiental fixeran máis ou menos o traballo e tiveran en conta isto, ¿no? Simplemente decir, bueno, está moi ben que quero facer esta estrada, pero desvíama porque te estás cargando dúas colonias, ¿no? Bueno, pues, eso non se fai, ¿no? Todo isto poño por unha razón, porque facer isto costa 0 pesetas, prácticamente, 0 euros. É dicir, porque a justificación que están dicindo para non facer os plans de conservación das especies é precisamente un tema económico, como decía o principio, é a justificación que teñen. Bueno, pues todo isto realmente se pode facer cos funcionarios que xa hai, é dicir, simplemente facendo unha serie de normativas, facer traballar un poquinho máis a uns abogados, facer que se coordinen, facer que fluya información, e xa está, isto non costa datos. E teríamos solucionado prácticamente a maior parte dos problemas que ten en este momento a tartaruga. E logo temos outras dúas cousas. Isto costa cartos, é dicir, evitar biocidas e evitar que os pasteiros se convertan en millo, sí que costa cartos, é dicir, costaría cartos os como se chama, os agricultores, en este caso, e os gandeiros. Pero aquí resulta que hai muitísimos cartos. É dicir, o 50% dos cartos que se gasta a Unión Europea son en medidas agroambientales. E precisamente para todos aqueles gandeiros e agricultores que se están cargando, digamos, activamente, en este caso a tartaruga de Cincenta, estamos instando que os aibares un montonazo de cartos todos os anos. Entonces, eso se soluciona con unha cosa que se chama condicionalidade, da que teño falado xa en moitas outras ocasións, e basicamente consiste en que hai unha especie como de carne por puntos, como se dixéramos, sería a metáfora máis exacta, ¿no? Digamos, quieres gandeiro, tes un carne por puntos, entonces, en función do que cumplas, te damos cartos. A medida que vas cometendo faltas, te vamos quitando cartos, te vamos quitando puntos, e por lo tanto cartos se cobras menos, ¿no? Que pasa? Que as medidas agroambientales en España non se aplican. Simplemente hai unha especie o sea, España pediu que os aibares, ¿no? Como país, pediu unha especie de medidas para que as medidas agroambientales en España non se cumplan, entonces é unha tarifa plana. Vai se reparte, xa está. É dicir, unha vaca dunha explotación intensiva de Jaén, ou do sistema surrealista en España que se vos poda correr para criar vacas, é dicir, vai a recibir, digamos, os mesmos cartos que unha vaca en el ecolóxico que cumpla todas as medidas e todas as cousas que vos podades imaginar a nivel ambiental, pois nunha zona verde, como pode ser Galicia ou o norte de España, en xeral, ¿no? Entón, isto simplemente non se aplica. Aquí tamén hai, é dicir, digamos, unha cuestión de voluntade política, pensar que isto existe, pensar que podemos facer, e además que poñeros para os funcionarios de traballar. Pero aquí entra outro problema que comentaba ao principio, que é un problema de tipo político, que aquí hai cálculos electorales, ¿no? Como se queréis, van a funcionar o tempo. Entonces, cousas que sí que costarían cartos, que habría que poñer encima da mesa directamente para conservar en este caso a tartaruga de Cincenta. Bueno, pues o primeiro, investigación e monitoreo. O que non pode ser é que o coñecemento seguramente malo, seguramente parcial,
que temos dunha especie que está no catálogo, non pode depender de que a un tipo como a mí se lle ocurra facelo ou se lle meta, digamos, entre ceja e ceja que quere facelo, non pode depender de eso. Nun país normal debería haber investigación e monitoreo sobre todas esas especies, e iso costa cartos, Protección activa, efectivamente, hai zonas, hai fincas, digamos, que o mellor teñen que ser compradas ou teñen que ser alugadas, ou hai que facer algún tipo de convenio de custodia do territorio precisamente desas fincas, e comprar lotes. Eso costa cartos, Logo, protección de espacios clave. Hai espacios moi concretos que sí que teñen colonias importantes que habría que tomar alguna medida con eles, ou facer microreservas, ou declarar a zona de xito máis amplio, declarar o parque natural, unha serie de cousas que se fixeran, Logo, medidas compensatorias. É dicir, bueno, se alguén ten, digamos, unha merma de recursos económicos precisamente por a protección das especies, por exemplo, na línea, é dicir, bueno, se vamos a coller os cultivos de cereal que hai e non lles vamos a aplicar determinados pesticidas ou determinadas cousas e iso redunda nunha colleta menor, pois queremos que compensarlo, Bueno, pues para isto tamén hai cartos, curiosamente, da Unión Europea que nos utilizan, E logo, unha cousa menor, digamos, que o rescate de polos, e que efectivamente hai polos que son os que crían en herba, non en toxo, que son unha proporción moi pequeniña, que sí que son eliminados cando se sega a herba, Bueno, pues habría que facer algo disto, E isto sí que costaría cartos, Efectivamente, isto costaría cartos, pero todo o demais non. E entón, acabo xa con unha reflexión, e é a seguinte, É dicir, constantemente desde as administracións, bueno, desde os políticos, É dicir, en xeral, sempre están comentando o tema dos postos de traballo, É dicir, que se facemos e investimos aquí, se creamos de cantos postos de traballo, se deixamos de proteger tal cousa, bueno, pues evitamos que se perdan determinados postos de traballo e tal. Entón, eu quero aquí aproveitar e decir que iso é precisamente o que nós estamos tratando tamén de facer, é dicir, cando reivindicamos a conservación das especies, e son postos de traballo. Postos de traballo para que? Para nós. É dicir, pues para un montón de biólogos e de outros técnicos en cuestións ambientais que poderían estar traballando aquí, É dicir, vos imaginades que estiveramos todos facendo estas cousas con todas as especies que hai no catálogo. Bueno, isto é un montonazo de xente. Canta xente? Non sei, 200, 300, 400 persoas que podrían estar traballando disto. Serían 300, 400 familias que mellorarían a situación económica, si sodes keynesianos estaredes por aí, e además se distribuye a poboación, e porque non precisamente nós non vamos a gastar os cartos todos no centro comercial de Coruña, de moda, sino que vamos a estar precisamente distribuídos por todo o medio rural galego, E isto é unha cousa que penso que tamén hai que reivindicar en paralelo, E que se se queren gastar cartos nas administracións, que saiban que non solamente conservaremos especies, sino que estaremos activando a economía de determinadas persoas, de determinados profesionais. E nada máis, muchísimas gracias. Pois, gracias a Roy e a Xavier as súas intervencións. Abrimos a quenda de intervencións. Roy, creo que quería evitar algo. Sí, a ver, que falabas de protección de espacios, que costan cartos, non sei que atreves a dicir si realmente conseguimos a red de natura, os parques naturales, que son unha protección efectiva, que porcentaxe de las arañas protegidas. Non coincide. Non coincide moito, sobre o problema que hai. Bueno, a ver, a liña de cepa, agora a terracha tamén é cepa, pero a Serra do Careón está de la maneira, Bañas de Xestoso, Serra do Candán e Sigamente, e logo por aquí hai unha cepa e tal, pero bueno, non colle nada. Isto, por exemplo, todo non colle, isto é moi interesante, non? Logo, por exemplo, que se Ancares e Caboles, sí, te pilla algúns puntos por aí interesantes, non vai veremos nada, bueno, porque hai unhas zonas moi boas tamén, vamos, en fin, pilla realmente pouco, non? Entonces, eso é outra cousa que había tamén, se a red natural que temos, é dicir, sirve para proteger as especies que están no mercado. Eu quería preguntar unha cousa a Damián. Sí, a Roy, perdón. Quería saber, na situación da agencia na Lútea,
Porque figuraba aí con uns interrogantes, tendo en conta que a nivel tradicional é a planta medicinal máis importante do Caurel, interésame particularmente. Sí, a ver, a situación desta especie está, bueno, a subespecie aureanciaca está como vulnerable, non? Realmente esa categoría, esta especie está recollida no anexo 2 da directiva como sensible á recolección, non? E a explotación. Ten sentido que estea como vulnerable? Non o sei, non considero que se son unha especie, bueno, non se considera como unha especie vulnerable, son os criterios da IUCN, non? Da Unión Internacional de Conservación da Natureza. Que o límite de poboación que temos en Galicia, que xa é outra cuestión, non? Os límites administrativos, as fronteiras. Nós, por exemplo, traballamos cun territorio ampliado bioxográficamente. Nós collemos sempre moita parte da cordillera cantábrica. Entón, realmente, que as poboacións que hai non entrarían nos criterios de ameazadas. Entón, quizás unha figura máis acaída sería sensible a explotación comercial, non? Como están un par de algas, como pode haber alguna cousa en unha página desaparecida, non? Sí, o desaparece un misterio, porque que pasa con... Claro, non só hai dúas algas como sensibles a explotación. Realmente plantas medicinais, bueno, cuestións como le comentaba antes, como a fibro, que xa estaban recollidas nunha lei galega, e que, bueno, si falas que a xente no rural, se di, a única planta que saben que está protegida é o fibro, eso é unha cousa, non? Eso está protegida. Entón, por que estas cousas non están trasladadas ao catálogo é un pouco un misterio. E, bueno, eso, estaba moi interrogante por iso, porque realmente, por criterios de ameaza, están en zonas altas das serras, quitando a recolección, que tampouco sei se non coñezo exactamente, tampouco sei a importancia e a incidencia que ten, non creo que sexa... Hoxe en día non é moi importante. Por eso, nos altos de Trevinca, como si hai canteiras que lle poden afectar, pero realmente é unha poboación que pode estar estable durante moito tempo. Non sei que se caia por arriba, que estas cousas no cambio climático, que cada vez é máis quente, o calor vai chegando máis arriba, entón, bueno, son especies que se caen pola parte alta da montaña, non? Van subindo, hasta que non poden subir máis. Juan, tiña unha palabra? Bueno, pois, estes días, bueno, decías o tema do traballo da administración, da agricultura, sí que, si se sabe buscar, hai cartos. Temos pendiente, aproveito unha visita a Courel, que quero recordar, para facer un inventario de biodiversidade nos lameiros, que era principalmente o que tiña que decir, non? Porque temos traballo aí para financiado desde o PDR, o Plan de Desenvolvemento Rural de Galicia. E é moi importante porque, falando ca xente do FOGA, resulta que estes días que anduven por Pedrafita, Canes, Caurel, resulta que, bueno, hai unha paisaxe que é modélica, entendo eu, desde hasta onde chego, os valados, as seves, o mosaico, eses peches de fincas con árbores, cerdeiras, bidoeiros, pedras, todo eso que son elementos singulares da paisaxe que están recollidas con medidas do greening, do menú que poñía a Unión Europea, curiosamente aquí non se colleron. Non están desde Madrid, elixiron 4 que son as mínimas, que son as máis fáciles, o barbeito con medidas de greening, de pago verde, o que decías ti, polos puntos. Pois aquí hai xente que podía sacar unha nota moi boa, pero non se lle valora. Non se lle valora e incluso se lle penaliza, porque como esos lindeiros non se consideran como superficie agraria útil desde a ortofoto, aparece que hai unha zona que a consideran forestal e a descontan do pago verde, o sea, da superficie que ten o propietario, porque consideran que está mentre no catálogo de mal manexado. Entón, hai moita xente que di que non, bueno, que está, non sei por que manteñen eso. Cando ves
nos Ancares que se dixeron moitos pasteiros que son como desertos verdes, que non me gustan nada, digo, por que non poñedes aquí algún refuxio no medio, deixar aquí unha zona de toxos ou eso, porque desconta a PAC. Eu teño ido a zonas onde había para mí un ideal de pasto arbustivo, que ahora van a corregir, se consideraba que estaba mal manexado, que descontaba. O pasto debía estar como un césped do campo de fútbol, prácticamente. Entón descontaba. O sea, eso é o como entende o goberno, a nosa administración, o pago verde. Contrario